Benvidos ao Ben Falado. Hoxe imos explicar o apelido Sueiro e o apelido Suárez. E tamén lles imos presentar un home e unha muller, Pilar Guerra e Xosé Val, que fan unha cousa moi interesante, recoller ditos e publicalos, ou na rede ou en libro. Empezamos. Suárez é un apelido espallado por toda Galicia e leva no máis de 33.000 persoas. É un patronímico que significa fillo de Sueiro. Este nome persoal, Sueiro, que tamén é apelido de case 3.000 persoas, probablemente ven do latín suarius, que significa coidador ou tratante de porcos. A pesar da súa probable orixe latina, Sueiro e Suárez parecen nomes e apelidos exclusivos da Península Ibérica. E Sueiro, entre os séculos X e XII, era un dos 15 nomes galegos máis abundantes. Lémbrese que o porco bravo era o emblema dos Andrade. Os Suárez de Deza foron uns nobres galegos de certa presenza xa desde o século IX, que no XIV tiveron tráxicos enfrontamentos co arcebispo de Santiago. O mariscal Sueiro Gómez de Soutomaior foi un dos nobres galegos que en 1475 sopuxeron aos reis católicos. O seu sartego atópase nas ruínas da igrexa de San Domingos de Pontevedra. Ben falado. Boca calada non colle mosquitos. De burro abaixo non hai máis por onde ir. Porque xa é burro e non hai outro escalón máis abaixo. E din por calquera. Tamén, vai tirar pedras ao río. Non ten que facer, vai tirar pedras ao río. Moitas veces, cando me iban acordando as cousas, pois andaba a carvacas fora, e entonces levaba un lápiz comigo, que era eu máis usaba o lápiz, e entonces na perna, que sempre había papeles de sacos de pienso, pois na perna iba apuntando como acordaba. Cando chegaba á casa, iba xuntando uns papeles para os xuntando a telos máis xuntos. Os papeles ibas pasando a unha libreta. Está na internet, pero os vellos non sabemos usar a internet, tenemos que esperar que outro nos enseñe. Pois tamén pode ser de que haxa algunha xente que, como a min, que non se sabe que o fixera, eu está facendo tamén. Eu metíme, son aquí o cura desta parroquia, e metíme nesta cousa a recoller estes ditos e a recorrer toda esta cultura popular. E empecé así, pouco a pouco, levamos xa varios anos, con rapaces tamén que teño aquí, dunha asociación juvenil, e pouco a pouco fomos recollendo e fomos publicando algúns libros. Moitas veces, para describir como é unha persona, pois hai un dito. E, por exemplo, os tacaños descríbenos: este paga o recibo da luz ás oscuras. Unha persona que é informal, que unhas veces di unha cousa, outras veces di outra, dice que é como a folla do olmo, que o olmo é un árbol que ten dúas caras. E entonces, por iso se di que é como a folla do olmo. O demo sempre deixa o rabo fora, porque eso refírese a aquela xente que fai trasnadas, que fai trampas, e sempre ha de quedar algunha cousa. E tamén, se lles dicía moitas veces aos rapaces se facían algo mal, vouche poñer o cunde non o vexas. Cando tomamos bebidas moi frías, dóenos a gorxa. Usar algo e ao mesmo tempo deixar que tamén o usen os outros. Compartir. Vete usar! Dos ditos de Pilar Guerra hai un que me chama moito a atención. A lingua ten o seu corral. Observen a delicadeza. Cando alguén está falando demais, cando alguén está falando que non debe, cando alguén está sendo indiscreto, hai outra persoa que lle di: a lingua ten o seu corral, é dicir, ten unha muralla de dentes que está aí por algo, para non botar a lingua a pacer, que é falar sen xeito. Un amigo decíame hai uns días: por algunha razón temos dúas orellas, dous ollos, pero na máis unha boca. Así que xa saben, falen con xeito que ben falado.